¿Qué tal? Permítanos unos instantes para valorar, para pedir opinión sobre uno de los elementos sustanciales que publica hoy el periódico La Región. De nuevo, la tercera entrega ya de los conocidos como Audios de Jacome, donde se deja bien a las claras los procedimientos y la mm, forma de gestionar una institución como el Consejo Urense. Vamos a pedir una opinión en primer lugar pues a Natalia González, que es... Eh, eh, pues además de concejala eh, del PSOE en el Consejo de Urense, candidata por este partido al periodo electoral eh, del 28 de mayo y, por supuesto, después al periodo que se abre a continuación. Natalia, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Bueno, encantado. Eh, ¿Qué opinas de esta situación? ¿Qué opinas de estos audios que se han venido eh, sucediendo y que el periódico ha venido publicando? Bueno, creo que es evidente que estamos ante efectos gravísimos. cun gran impacto a esta cidade Eu creo que neste caso a, a frase que máis procede que o audible non é opinable rematouse o tempo da política, ata aquí chega a política, foron catro anos de denuncias sistemáticas de todo o que estaba pasando. Eu creo que chega o momento e urximos que se xa o momento da justiza, confiamos en que a justiza actúe, respetando, por suposto, a presunción de inocencia que, que se lle dá a todo o mundo, e, por suposto, estando no momento que estamos, o 28 de maio hai unhas eleccións municipais, e nos apelamos a, a justiza democrática, e apelamos que os cidadáns, os veciños e veciñas de Urense, que digan que hasta aquí chegamos, e sobre todo que confíen en que hai unha alternativa a todo isto, que Ourense merece a pena que ten que recuperar a súa ilusión e o seu orgullo e que non pode permitir nin un minuto máis, nin a esta persoa á frente dun goberno, nin tampouco que outras persoas o volvan a colocar aí. Unha cuestión solamente. Isto pode desvirtuar unha campaña electoral baixo formato, digamos, que convencional que coñecimos sempre? É un condicionante moi importante que afecta, lóxicamente, a, a campaña electoral. Pero creo que, independentemente diso, a campaña electoral é para trasladar dende as formacións políticas o noso programa que queremos para a cidade e que imos facer se si gobernamos, a toda a veciñanza, eso non podemos deixar de facelo, porque, lóxicamente, eh, teñen que, ou temos que darlle motivos para que confíen en nos, e nos, desde logo, non vamos a, a perder o foco con iso, creemos que agora mesmo quenes, quenes teñen que actuar son outros, agora é o 28 de maio, e nos temos que facer o noso traballo como fixemos ata agora con responsabilidade, con empeño e, eh, bueno, eh, pasar pásina, pero pasar pásina entre todos e todas. Gracias, Natalia. Gracias a vos. Tenemos más opiniones sobre este asunto.